Por iso, amigos e amigas, o día 20 de novembro non debemos dar un voto por perdido. Temos argumentos máis que sobrados para votar ao BNG, para explicarlle a xente que o verdadeiro voto útil no noso país é o voto ao Bloque Nacionalista Galego. Frente á desmobilización, acción e voto. O 20 de novembro, por nós e por Galiza tamén, votemos como galegos, votemos BNG. Deixo-vos co portavoz nacional, Guillerme Vázquez. Moitas grazas. Non sei en que xornal leín, non sei en cal leín, que claro, as propostas do Bloque Nacionalista Galego eran rocosas, eran pouco atractivas. Claro, nos falamos de cousas pouco atractivas para algúns, pero claro que hai que facer unha reforma fiscal, donde que máis ten, máis paga, e facendo reforma fiscal non habería necesidade de andar nos recortes nos que andan. E eu procuro non entrar en moitos tecnicismos. Eu xa sei que hai impostos de sociedades, eu xa sei que hai todo eso. Pero para que nos situemos, para que nos situemos, hai xente que ten cantidades inxentes de cartos. Inxentes. Xentes que poden ter fortunas, por exemplo, de 8.000 millóns de euros. Eu vos invito a pensar cantos son 8.000 millóns de euros. E nos que a reforma fiscal non nos queremos facer pobres. Mire, pagando 4.000 millóns de euros ao fisco, quedanlle outros 4.000 e sigue sendo inmensamente rico, hombre. Reforma fiscal, claro que sí, rocoso, pouco atractivo, necesario. Mentras o Bloque Nacionalista Galego estuvo traballando para que as maiorías sociais de Galiza, para que finalmente todos os galegos e galegas, independentemente da súa condición social, se beneficiaran desas políticas, o Partido Popular só chegou a acordos co goberno cando estes aprobaban cousas que beneficiaban os bancos. Polo tanto, o Partido Popular non é máis co Partido dos Ricos. O 20 de novembro, volvo a decir, podemos pasar, podemos seguir apostando por máis do mesmo, podemos apostar por máis dereita ou podemos coller a vía acertada, votar Alternativa Galega de Esquerdas, votar Bloque Nacionalista Galego. E eu vos invito a que non se perda un só voto. Non están os tempos para perder votos frente a esa marea azul-negra que ven. En o caso da Galiza, a única alternativa con posibilidade de ter representación no Congreso e no Senado é o Bloque Nacionalista Galego. Polo tanto, de un en un, de dous en dous e de tres en tres, todos e todas a votar BNG o 20N con Galiza na cabeza e co corazón donde ten que estar, na esquerda. Ánimo, adiante por Galiza. A utilidade do Bloque Nacionalista Galego ten quedado demostrada en legislaturas anteriores. A utilidade do Bloque Nacionalista Galego queda demostrada na alternativa que presentamos, porque votar o Bloque Nacionalista Galego, a alternativa que presenta o Bloque Nacionalista Galego, é defender a voz dos galegos e galegas, é defender as políticas sociais e é defender a democracia. Por eso, o 20 de novembro, hai que votar o Bloque Nacionalista Galego, o BNG. Aplausos.